Vilagarcía, 14 de marzo de 2022. A cidade latexa como sempre, con xente indo e vindo como calquera outro día. Hai hoxe 2 anos a imaxe era ben distinta. Aquel 14 de marzo as rúas quedaron desertas e a xente protexíase nas súas casas dun mal descoñecido. O Goberno Central declara o estado de alarma en todo o país. As administracións daban os primeiros pasos na súa resposta contra a pandemia. A partir dese momento comezaron a chover medidas, restriccións e limitacións a todos os niveis que mudaron por completo as nosas rutinas. Cambió bastante. Lo que pasa que, claro, ahora ya estamos con ella para siempre. Eso está claro. Lo cierto es que un montón de cosas. Todas aquellas que implican estar con gente y socializar y todo eso, se nos ha ido a la porra a todos. Me acoplé desde el minuto 1 a la normativa y la seguí a rajatabla y la verdad que no he sentido opresión. Sempre cambia porque te vas acostumbrando a quedarte máis na casa, entonces cambia un pouco, pero bueno, ahora como parece que estamos un pouco máis aliviados, xa casi queremos volver a rutina. Hoxe xa podemos andar polas rúas en máscara e xa se fala da súa retirada nos interiores. As cousas pouco a pouco volven a ser o que eran, pero aínda queda moito para volver á normalidade. Moitas cousas aínda non as podemos facer. Tuve que deixar de facer, claro, a ver, unha comida, unha cena. Pues el gimnasio y, no sé, actividades que iba. Excursións porque non se poden facer, non se poden, pois nos íbamos de senderismo, non podemos, éramos un grupo e non podemos, porque claro, ser tantos, para comer e para todo, pois é difícil. Con todo, moitos somos quen de adaptarnos ás novas circunstancias con paciencia e resignación. Claro, tiene un cambio, claro que tiene cambio. Que pasa que, como dice el otro, hay que aguantar la mecha. En contra de todo lo que se ha comentado, yo los he llevado muy bien. Me gusta mucho leer, entonces no he sentido esa ansiedad. Yo creo que no soy el único al que se le ha hecho súper largo y que aún me cuesta, ¿sabes? Atrás queda o peor da pandemia e tamén para moitos aquel pensamento de que despois disto seríamos mellores persoas. Esa crenza seica se foi esvaecendo a medida que os aplausos aos sanitarios foron desaparecendo. Tropezas 3 veces na mesma pedra e non aprendes nunca. O sea que para min non se aprendeu absolutamente nada. Se aprendió muy poco o nada, porque mucho aplauso, pero ahora la verdad los goles faltan. Cada uno se lo ha tomado como ha querido. Uno es de manera más egoísta, sin pensar a los demás, otros que se han vuelto locos. É un pouco máis de conto que outra cousa, pero bueno, que sí, que sempre hai xente solidaria que che bota unha man si queres.